Despois dun ano de ausenza, o Porta América regresa neste 2021 e a primeira gran novidade é o seu cambio de localización. O festival trasládase de Caldas a Portas para poder adaptarse ás normativas sanitarias. A outra gran novidade ven co seu cartel, xa que o festival contará co regreso especial de grupos como Deluxe ou Le Punk. Podíamos facer algo especial, non? E digo, guai, máis especial que reunir a Deluxe que levades 12 anos sin tocar, non? E paralelamente hai un proxecto que sempre lle tivemos moito cariño, que realmente está sempre aí nas nosas cabezas, non? Que é Le Punk, que tamén leva 9 anos cada un por o seu lado. Xoel seguiu co seu proxecto persoal de Xoel López, que tocará o sábado, pero no caso de Le Punk, cada un pois está facendo outro tipo de cousas, tamén quixemos reunilos, non? O festival conta coa colaboración de Estrella Galicia, a Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia, como evento cultural de FES Galicia e pola súa promoción do Camiño de Santiago. Uns apoios que permiten completar cunha programación con grandes grupos, entre os que se inclúe Vetusta Morla. Novedades Carmiña, Jenny and the Mexicats, que se veñen desde México precisamente para este evento, Ortiga, Ela de los seus queridos, que é como a banda sonora de tantísimos anos arredor nosa. E o sábado que quixemos é ter o roster daqueles artistas cos que estamos traballando agora. Furious Monkey House, Pablo Le Sweet, Carlos Sández, co seu alter ego de Tropical Jesus, Xoel López, que repite, e Vetusta Morla. O festival terá lugar o 1 e o 2 de setembro na Azucareira de Portas, unha localización escollida grazas á colaboración dos concellos de Portas e Caldas. Para Portas é un orgullo poder acoller este festival. Pon no mapa Portas, no mapa do Camiño de Santiago, o camiño portugués. Este evento axudará a reforzar a nosa cultura, a nosa riqueza paisaxística, enolóxica e gastronómica. E, por tanto, contribuirá a reforzar o sector turístico tan perxudicado nesta pandemia. O Porta América non poderá realizar este ano a súa parte gastronómica, aínda que si haberá unha zona de restauración. Ademais, o festival continúa coa súa vertente ecolóxica plantando unha árbore por cada entrada e coa súa vertente feminista, poñéndolle as barras os nomes das mulleres importantes na historia. A organización tamén traballa coa Xunta na posibilidade de permitir que a xente estea de pé durante o festival.